Afonso Daniel Manuel Rodríguez Castelao, máis coñecido como simplemente Castelao, naceu en Rianxo un 29 de xaneiro de 1886. É un dos nomes máis destacados das nosas letras, apreciado tamén pola súa labor política que lle atribuiu a consideración de pai do nacionalismo galego. Se ben é amplamente popular na súa faceta de escritor, este polifacético rianxeiro dedicouse tamén ao teatro, ensaio e debuxo, con obras como Os vellos non deben namorarse, Alba de Gloria e a colección de debuxos Cousas. Castelao sempre usou a súa arte como arma, o cal convertiu as súas creacións en hitos de compromiso co pobo galego, servíndose a miúdo de humor e a retranca. Logrou remover a conciencia da nosa xente cunha ollada crítica. Moitos pensan que Castelao non é máis que ese baró que se lle vai un sábado á noite, pero propuxémonos poñer a prova os coñecementos dos nosos compañeiros para ver canto saben realmente. Castelao foi un escritor e político galego que reivindicou o uso do galego e os dereitos do galego. Un escritor galego. Un escritor gallego. Castelao foi un escritor galego, nado aquí en Rianxo, porque os dos máis importantes de Galicia que escribiu en galego. Foi un escritor de Rianxo. Castelao foi un escritor galego moi importante, pouco máis se pode dicir. Algo así. Castelao é, efectivamente, autor de títulos tan importantes como Retrincos, Os dous de sempre ou Un ollo de vidro. Así mesmo, documentou o fenómeno das cruces de pedra na Bretaña e tamén na Galiza. O seu ensaio, por outra parte, está directamente vinculado coa actividade política xa mencionada, tal como é a obra cumio do nacionalismo galego, sempre en Galiza. Dende logo, hai moito máis a ter en conta, ademais dos seus libros. Que eu sepa, protexeu o galego como se fose unha lingua tamén moi importante como o castelán. Pois defendeu o galego e pois defendeu a súa terra. Bueno, podemos dicir que foi o líder da xeración nos, o principal representante da xeración nos, un impulsor da lingua e cultura galega. Escribir moitos relatos. Escribeu defendendo o galego e tamén foi político. Escribir. Castelao representa a superación da anterior visión tradicional do pasado histórico galego a favor dun pensamento renovado e laico, que promoveu o progreso e a acción en Galicia. O seu papel foi crucial na defensa da lingua galega, formou parte das Irmandades da Fala, colaborou coa revista Nós, fundou xunto con outros o Partido Galeguista e traballou persistentemente pola conquista dunha autonomía. Grazas ao seu activismo, o Estatuto aprobouse en 1936. Sen el, por exemplo, hoxe en día, o galego non tería lugar no ensino. Se Castelao amaba tanto a súa terra, por que pasou parte da súa vida fora dela? Non sabría dicir, a verdade. Porque estaba moi perseguido. Porque aquí tivemos a desgracia de que no 36 houve un golpe de Estado, empezou unha guerra civil, digamos que Castelao tivo que marchar no Estado. Obrigado. Moitas gracias. A ti. Porque tuvo que emigrar a Argentina por seu pai. Porque foi exiliado en Argentina. Non sei. A súa vida, xa dende a infancia, estivo marcada pola emigración. Estivo en Argentina con seus pais, regresou e tivo que volver ás Américas exiliado. É dicir, os seus anos de ausencia foron contra a súa vontade. Iso non impediu na súa etapa adulta que seguira traballando polas súas causas. Na quinta provincia estrearía obras de texto e participaría en mítings, moi ben acollidos polos galegos de Bos Aires. Tristemente, falecería un 7 de xaneiro de 1950, aínda atopándose fora. Con todo, os seus restos foron repatriados e na actualidade descansan no Panteón de Galegos Ilustres.